Aparencias. Cando entrei no estudio non se escoitaba ningún ruído, nin o máis mínimo. Reinaba un completo e inquietante silencio. Os útiles de traballo do meu admirado profesor de arte contemporánea mostrábanse aos meus ansiosos ollos, esparexidos por aquí e por alá en completa desorde, a carón de obras semiacabadas e tubos de óleos das máis variadas cores. Atopábame nunha estancia ampla e ben iluminada, que en realidade semellábase moito a como eu a imaxinara. Que dificultade podía representar para min, estudante de arte, supoñer, aínda que nunca o tivese visto, como sería o espazo no que traballaba un pintor. Porén, si que houbo algo que chamou a miña atención. Quizáis pola súa localización semioculta á vista, estratéxicamente situada detrás dunha columna na que remataba unha das paredes laterais, e que nun primeiro momento pasárame totalmente desapercibida. Tratábase dunha porta pintada coa mesma cor que o resto do cuarto, o cal contribuía, como se pode supoñer, e moito, a que un puidese incluso non reparar nela. E quizáis era o que se pretendía. Quen sabe, o mellor un rocho, un armario encaixado, en fin, nada que non tivese unha explicación lóxica. Mais logo pensei que tal vez era unha parte do estudio na que procurar maior intimidade e que probablemente o meu profesor se atoparía ali. Así que chameino con certo temor a importunalo, pois supuxen que estaría traballando ensimesmado naquele último proxecto que, segundo nos tiña comentado, ocupaba a maior parte do seu tempo desde había algo máis dun ano. Non recibín resposta, e como xa desde onde eu me atopaba se podía apreciar que a porta non estaba totalmente pechada, decidín aventurarme e, sen facer ruído, case nas puntas dos pés, empurreina e entrei. Cando o fixen, non podía dar creto que vía. Alí, diante dos meus ollos, sentado nunha cómoda cadeira de brazos, diante dun lenzo apoiado nun pequeno cabalete, suxeitando nunha man a paleta e na outra un pincel que manexaba cunha mestría inimaxinable, atopábase un chimpancé. Un chimpancé que se observaba nun espello mentres pintaba o que debía ser o seu retrato, a xulgar polas detidas miradas que saltaban do lenzo ao espello e do espello ao lenzo. Non fixo caso da miña presenza e non interrompeu en ningún momento o seu labor. Achegueime. Quería comprobar cos meus propios ollos ata onde chegaba a pericia dos seus pincéis. Cando vin o que reflectía o lenzo, fiquei estarrecida. Aquilo non era un autorretrato. O chimpancé miraba alternativamente o espello e o lenzo, como se a imaxe que compulsivamente pintaba fose a que aquel reflectía. Mais non era así. Ou, polo menos, non era iso o que o meu pobre entendemento, limitado seguramente pola lóxica humana, era capaz de asimilar. Aquel simio estaba dando os últimos retoques a un cadro que representaba cunha fidelidade asombrosa o rostro do meu admirado profesor de arte contemporánea.